Boa tarde, vamos a dar comezo a este pleno ordinario correspondente, ainda que é hoxe 2 de xuño, correspondente ao mes de maio. En primeiro lugar, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta expediente 1049/2025 de acción de conta da aprobación do proxecto técnico de investimento de acondicionamento de camiños, liña 1 Plan máis Provincia 2025, por delegación do Pleno. Expediente 1082/2025 de acción de conta do período medio de pago en morosidade do primeiro trimestre de 2025. Expediente 3568/2024 de acción de conta de execución de orzamento do terceiro trimestre de 2024. Expediente 302/2025 de acción de conta de execución do orzamento do cuarto trimestre de 2024. Expediente 1385/2025 de acción de conta de execución do orzamento do primeiro trimestre de 2025. Expediente 821/2025 de acción de conta do decreto de plan orzamentario a medio prazo 2025-2028. Pasamos a continuación á parte resolutiva, donde en primeiro lugar temos a aprobación da acta da sesión anterior, temos a acta do 30 de abril de 2025. Non sei se teñen algunha intervención, algunha proposta, corrección que trasladar, se non procedemos a votala. Votamos, polo tanto, a acta, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 2, expediente 1653/2025, ditamen da modificación de crédito número 27/2025, mediante transferencia de crédito. Ten a palabra o señor secretario. Boa tarde a todos. Na Comisión Especial de Contas celebrado no día de hoxe ditaminouse favorablemente o expediente 1653/2025 relativo á modificación de crédito número 27/2025 mediante transferencia de crédito con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Seguidamente procedo á lectura da proposta de modificación. Visto o expediente de modificación de crédito 27/2025 na modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións que afectan a distinta área de gasto e o informe de Secretaría de Intervención obrante no mesmo, así como a disponibilidade de crédito a minorar e de conformidade co establecido nos artigos 171.1 e 2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e artigo 40.3 do Real Decreto 500.1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 3988 de 28 de decembro reguladora das facendas locais, propoño ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 27/2025 coa modalidade de transferencia de crédito de acordo co detalle que se acompaña no cadro. E segundo, expoñer o expediente de modificación de crédito público por un período de 15 días hábiles mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia de conformidade co artigo 169 do texto refundido da Lei de Facendas Locais para que os interesados poidan examinado e presentar reclamacións. No caso de que non se presentasen alegacións, a modificación entenderase definitivamente aprobada, publicándose resumida por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello. O importe da modificación ascende a 28.044,17 euros. Moi ben, moitas gracias. Como acaban de escoitar, tratamos sobre o expediente 1653/2025, transferencia de crédito por un importe de 28.044,17 euros que se transfiren dende o crédito de Administración Xeral, soldos Grupo A1 e complementos de destino específico, con destino acción social, adecuación local, terceira idade. Alguna intervención? Señor Noia.
Boa tarde a todas e todos. En canto a esta modificación de crédito, decir que se move dentro dun xeito de administrar o tuntún que están aplicando sin despeinarse. Reflexa perfectamente un xeito disparatado. Por un lado, a Oficina de Urbanismo que atende ao público 2 horas á semana. 2 horas á semana. Mentras polo outro, que se debería gastar en recuperar esa praza, que está vacante, vai para pagar persoal provisional de empresas privadas alleas ao servizo de urbanismo. Refiérome tal e como estaba plantexado no Grove. É dicir, perdemos calidade de servicio. Nós ímonos a abster porque, aínda con esa IVA administrativa, entendemos que o máis importante é que os maiores dispoñan dunha mellor e máis ampla cafetería e salón. Nos informes, no caso da Secretaría de Intervención, son favorables, aínda así, entendemos que o xeito de gobernar non é o adecuado. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Non habendo máis intervencións, procedemos a votar este punto número 2, expediente 1653/2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. A continuación, pasamos a mocións de urxencia. Temos unha proposición de alcaldía de urxencia que é a incorporación do remanente líquido de tesorería por un importe de 2.784.368. Antes de debatir este punto, temos que incorporalo ao ser de urxencia, polo tanto, en principio vamos a votar a súa urxencia. Votos a favor da urxencia. Queda aprobado por unanimidade. Traemos hoxe aquí a incorporación de 2.784.368 euros, dotación económica que provén da diferencia entre o remanente líquido de tesorería acadado ano pasado e o superávit, donde tiñamos un marxe que prácticamente este importe esgota. De tal xeito que, como ben coñecen todos os grupos políticos, e así xa o levamos falando en diferentes reunións durante as últimas 2 semanas, temos unha proposta que corresponde a un listado de actuacións que se recollen na mesma proposta de alcaldía. Actuacións que van dende facer obras, adquisición de terreos, melloras e acondicionamento de espacios públicos, rúas e parques, ámbito de cultura, mellora de instalacións deportivas, tamén temos inversión no rural e melloras en diferentes instalacións municipais e algún que outro servicio. Como digo, todos os partidos políticos son coñecedores do mesmo, porque xa o temos falado en estas 2 semanas, de tal xeito que, traemos hoxe, polo tanto, esta incorporación a este pleno en este punto. Abrimos turno de intervención, señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Dende a Esquerda Unida, como, o igual que fixemos o ano pasado, pois queremos primeiramente criticar duramente que esteamos aquí porque se logrou un remanente de tesorería de 6 millóns de euros, igual que o pasado ano, por segunda vez récord neste Concello, e ademais de un superávit de 2 millóns, prácticamente 2 millóns e medio, que tamén é récord histórico no noso Concello. Isto, ao final, para nós denota unha mala xestión, pois sempre levamos con os orzamentos prorrogados do 2022 e sempre se nos dixo que non cadraban os números, cando ao final vemos que sacamos superávit e que se acumula un remanente de tesorería. Creemos que é unha xestión nefasta deste goberno e que debería cambiar esta forma de operar. Dito isto, tamén somos dos que queremos que é necesario que estes cartos non vayan para eliminar deudas solamente, non vayan para o Estado, senón que se invirtan na mellora da nosa veciñanza, e por eso xa o ano pasado plantexábamos que se invertise en melloras para os veciños e veciños, e este ano tamén no plantexábamos. En principio o documento recolle varias das propostas que realizou a Esquerda Unida, outras quedaron comprometidas para realizar con outras partidas, base de subvencións e incluso de
de algunhas concellerías concretas, co cual, despois vemos que no listado que se nos trasladou, pois se incluían algunhas que xa tiñamos nós tamén dentro da nosa proposta, que levamos anos reivindicando, entón, lógicamente, recóllense, co cual tamén concordamos, e queríamos facer fincapé, pois, por exemplo, no de Hortos, onde o ano pasado fomos quen de incluir 100.000 euros, sabendo que se necesitaba moitísimo máis, pero pedíamos que se invertise algo para adecentar unha rúa que está cada vez máis sobresaturada polo tráfico, debido, eso sí, ao cambio ao sentido único que se implantou en Alexandre Bóveda, e agora contemplase outros 180.000 para que se mellore incluso a parte baixa da estrada, que tú baixes e demais. Co cual nos alegra gratamente, porque é unha rúa que levamos anos reivindicando que necesita unhas melloras. Dito isto, lógicamente vamos a apoiar a proposta en base a todo explicado. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Señor Noia. Ben, cando se nos presentou a inversión do remanente deste 2025 por parte do señor Cacabelos, un papel cun extracto moi generalista, o corpo pedíanos votar en contra, sinceramente. Razóns de peso hai abondo para facelo, pero entendemos que un voto en contra de todos os grupos da oposición podería equivale na práctica a un bloqueo institucional que acabaría castigando os cidadáns, os que pagan. E nós a iso non estamos dispostos. Os cidadáns non teñen culpa de ter un goberno ineficaz. Por lo tanto, reconsiderámoslo e tomamos a decisión de colaborar incorporando e priorizando inversións para mellorar a situación da xente do Grove. O levantamento do muro sur do campo de fútbol, que se fai necesario por seguridade diante do mal estado da malla que ten agora e para prever unha caída nese camiño moi transitado pola repasada do Instituto nos partidos de fútbol, tamén a instalación de baños públicos en Terra de Porto e Confín, tan necesarios, anovar o roteiro, e abrir os daqui da Praza do Corgo, anovar o roteiro que por falta de mantemento se foi perdendo no Monte Central, enjadíndolle os paneis informativos e os bancos, a valla que delimita os burros, a posta en marcha da aula de estudio 24 horas, etc. E sumarlle ao que xa se pedirían base a rogos e preguntas que vai no mismo remanente, que vai no mismo estudio este. A parte que hai cousas que se ven cando están no goberno, que tamén están postas aquí. En fin, que intentamos poñernos no lugar do que goberna e tamén do gobernado. Consideramos, pois, que o noso voto non debe impedir que as inversións que están no remanente se efectúen, ou en todo caso que este vai adiante, a pesar de non estar ao 100% de acordo en todo o que hai aí. Mas o noso grupo ten que deixar claro e diáfano que non estamos a favor de gobernar a base de remanentes, e gustaríanos razonalo. Os remanentes adoitan xenerarse por aforros en partida do orçamento, principalmente tres. Unha, por licitacións máis baratas do previsto. Dúas, por ingresos extraordinarios, multas ou subvencións non previstas. E tres, e esta é a máis interesante, por fondos non gastados nos servicios públicos, mantemento, obras, deixar sen ocupar postos de traballo. Isto último é o que sucede no Grove maioritariamente. A falta de todo. Podemos poñer un exemplo. Os pasos de peón que levan sen pintar anos, antes o Concello tiña 2 traballadores que se encargaban deste tipo de funcións de mantemento. Pois ben, xubílanse e o Concello deixa de ter eses traballadores e ese gasto no orçamento pasa a ser remanente. Mentras os pasos de peóns fican sen pintar hasta que non se ven. E así con todo, arquitectos, administrativos. Os remanentes son bons cando son discretos e son malos cando son millonarios. Danse conta de por que dan ganas de votar en contra? Este xeito de gobernar fai que o pobo amose un declive tanto estético como de funcionamento con tendencia a agravarse se non se lle pon remedio. E o remedio está en mudar o xeito de gobernar. Faise necesario sacar un orzamento que contemple partidas de mantemento e cubrir os postos de traballo que sexan imprescindibles. Dito isto, o BNG ten que dicir tamén que a lei Montoro do goberno do ínclito M. Rajoy, referímonos ao presidente do Estado español anterior a Sánchez, non ao que sae nos papeles de Bárcenas,
di que o gasto do remanente debe ir a pagar débeda. É dicir, primeiro solucionar a débeda que hai cos bancos. Como sempre, o PP na defensa dos intereses dos traballadores e autónomos. Como todos sabemos, se non axudamos ao sector bancario, cos cartos de todas podemos ter problemas. Sendo isto incomprensible, faise máis incomprensible aínda que o goberno máis progresista da historia, formado por PSOE e Sumar, e antes Podemos, logo de gobernar xa uns aniños, non acabou de retirarse mediante lei, como tampouco a lei Mordaza, bueno, non me quero desviar. Esa norma, como iba dicindo, fai que a interventora se pronuncie en contra do emprego deste remanente en obras e servizos e non sitúe nun limbo legal e nunha controversia, pois aínda non se sacou a prórroga existente da suspensión pola COVID desta norma. Por certo, deste tema, falamos en mocións presentadas curiosamente polos principais culpables deste barullo, só o PP. E dai, de xeito resumido, sai a nosa abstención. Por unha parte, permitir ao goberno que se poña a traballar de xeito inmediato con estas inversións. Arranxo de rúas, mantemento e compras de terreos para o futuro das que agardamos actúen con máis dilixencia que do que levan actuado ata agora. Non hai excusa, pois, para que todo o que se acordou no remanente, señor alcalde, vaya adiante. E cando vaya, será grazas tamén aos que os permitimos ir. A vez, permítanos desconfiar de que se cumpla por parte do goberno o total desta inversión. No remanente anterior quedaron moitas cousas por facer, moitas. E dá-me a impresión que desta vez tamén quedarán. Pola nosa culpa non vai ser. Por outra parte, expresamos o noso rexeitamento a gobernar a base de remanentes millonarios que fan que o grove ande pa diante e logo pa atrás e, polo tanto, non se mova. Este pobo necesita estabilidade financiera e actuacións no día a día e, desde logo, este non é o camiño. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Sí, boas tardes, noites a todos. Bueno, daquelas aguas veñen estes lodos, non? Como decía Pedro Sánchez, sin presupuesto era imposible gobernar. E nós nos encontramos nesa situación, estamos gobernando desde o punto de vista económico, pois, a salto de mata. E este é o exemplo, non? Ter que facer malabarismos económicos co remanente e co que queda de liquidez. E si, como dixo o alcalde ao comezo da súa exposición, somos coñecedores todos os grupos da oposición dos cartos que hai e fixemos as nosas propostas, foron aceptadas, gracias, señor alcalde, pero hoxe tamén somos coñecedores, hoxe, o mesmo día do pleno, dun informe desfavorable da interventora. Bueno, con fundamento nunha lei que está aplicable, dun artículo 32 que se recuperou a súa aplicación despois da época da pandemia, como todos vostedes saben, e que di taxativamente, en claris nun fit interpretatio, é unha asertorativo que dice que en claro non hace falta interpretación ninguna. Este artículo é moi taxativo e dice que o destino deses cartos teñen que ser para liquidar deuda, verdad? E vostede nos está pedindo que incumplamos a lei. É dicir, nos está pedindo que vayamos en contra hoxe dun imperativo legal que é ese artículo 32 que, como digo, é taxativo e non dá lugar a outra interpretación que é cumplilo na súa letra. Co cal nós vamos a absternos nesta votación, a pesares, como sabe vostede, de que incluímos aí unhas partidas e de estar convencidos de que todos estes cartos teñen un loable destino, que ao fin e ao cabo dá servicios a nosos veciños. Pero insisto en que non podemos votar en contra dun informe dun funcionario da Habilitación Nacional, como é un interventor, que aplica a norma stricto sensu. O cal, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Si é certo que, como ben decíamos antes, hai este informe, como ben decía tamén, é un informe preceptivo, non vinculante, o pleno pode tomar decisións, non sería o primeiro pleno do primer concello que toma decisións
con informes desfavorables de Secretaría de Intervención. Penso que o obxectivo que aquí todos defendemos de incorporar estes cartos en beneficio dos veciños e veciñas do Grove o compartimos todos e para nós políticamente tomamos esa decisión. Tamén tendo en conta que a situación financeira do Concello do Grove permite abordar a amortización e pago de intereses da deuda que agora mesmo existente, que creo que está incluso por debaixo do 35% dos ingresos correntes, por lo tanto, podemos decir en termos de financiamento que a débeda que hoxe en día ten o Concello do Grove é totalmente asumible e, desde logo, non é un dos parámetros preocupantes para este Concello. Teríamos moito que discutir, igual hoxe non é o momento, pero por que se o ten o superávit e como se o ten o remanente. Pero, desde logo, a contradicción que se estableceu aquí, pois tamén é necesario aclarar. O remanente é un parámetro que está vinculado á tesorería, está vinculado á liquidez, non está vinculado a que se gaste máis ou menos no orzamento municipal. Eses dous postos de operarios que non se cubriron porque tamén, como vostede decía, na Lei Montoro hai unha cuestión que se chama tasa de reposición e creo que no pleno anterior falamos deste tema, o que se suele facer é unha modificación de crédito, unha transferencia de crédito para aproveitar eses cartos e destinalos a outros gastos, que tendo un orzamento prorrogado é o que a día de hoxe estamos facendo. O remanente principalmente é os dereitos que temos pendentes de cobro ao 31 de decembro, menos as obligacións que temos pendentes de pago e, arranxar contablemente os saldos de dudosos cobros. E algún dato máis, é dicir, é unha operación máis de tesorería. E esa operación de tesorería non é do ano 24, nin é do ano 23, nin é do ano 22. Esta operación de tesorería, este resultado do remanente líquido de tesorería é o resultado da suma ou do traballo ou da liquidez acumulada pois, nos últimos 10, 15 anos. Porque, de feito, aquí había unha práctica que, por razóns, posiblemente, de outros que eran titulares de intervención, que non se incorporaban remanentes de tesorería. E a verdade é que perderon unha oportunidade importantísima de cara a poder facer cousas polo Grove, polos veciños e veciñas do Grove. En canto ao superávit, habería tamén que analizar por que alcanzamos este superávit con os orzamentos prorrogados. Precisamente por ter orzamentos prorrogados seguramente é que estamos obtendo superávit e, iso sí que ten que ver con a contabilización de ingresos e gastos e no momento que se fagan se executen cada un deles. En calquer caso, eu agradezo o apoio de Esquerda Unida, a abstención do BNG e Partido Popular, que sí que nos vai permitir sacar adiante este remanente líquido de tesorería destes 2.786.000 euros. De tal xeito que este é o obxectivo que, desde logo, traemos hoxe aquí en este punto concreto. 2.784.368 euros, que esa é a cuantía que aquí incorporamos. De tal xeito que vamos a proceder, polo tanto, a votar este punto que é o remanente líquido de tesorería polo importe que acabamos de especificar. Votos a favor, abstencións, queda aprobado por maioría. Traemos agora tamén unha segunda moción de urxencia, en este caso unha moción presentada polo Grupo Municipal Socialista que leo o titular da propia moción do Grupo Municipal Socialista do Grove para declarar o apoio do pobo do Grove ao pobo palestino e condenar o xenocidio cometido por Israel. En primeiro lugar, como é de urxencia, votamos a urxencia e despois, no seu caso, a debatimos. Votos a favor da urxencia, queda aprobada por unanimidade, e se me permiten unha redacción moi breve, moi sinxela, vou a dar paso á súa lectura. Exposición de motivos. Dende o 7 de outubro de 2023, a Franja de Gaza está a sufrir unha ofensiva militar por parte de Israel que provocou unha traxedia humanitaria sen precedentes. Segundo datos das Nacións Unidas e da Organización Internacionais de Dereitos Humanos, máis de 55.000 persoas perderon a vida, das cales aproximadamente o 70% son mulleres e crianzas. O Comité dos Dereitos do Neno da ONU denunciou que máis de 16.756 crianzas morreron en Gaza e polo menos 1 millón foron desprazadas. Ademais, estímase que entre un 60 e 70% das vivendas da Franja de Gaza foron destruídas ou gravemente danadas, deixando a poboación sen fogar, sen acceso a servicios básicos.
Organizacións como Amnistía Internacional ou Human Rights Watch documentaron accións que constitúen crimes de guerra e de lesa humanidade, incluindo ataques deliberados contra a poboación civil, hospitais, escolas e infraestructuras esenciais. A comunidade internacional, incluída a Unión Europea e o Goberno de España, comenzaron a revisar as súas relacións co Estado de Israel ante estas flagrantes violacións do dereito internacional. O pobo do Grove, sempre comprometido coa xusticia, a paz e os dereitos humanos, non pode permanecer en silencio ante este xenocidio. A solidaridade internacional e a denuncia clara destes atrocidades son imprescindibles para que se poña fin á impunidade. Dende o Grove queremos reflexionar sobre a situación que se está a vivir en Gaza, indo máis alá de calquer posición ideolóxica. O posicionamento que con esta moción plantexamos é de solidaridade e de humanidade. E que non queremos permanecer en silencio e que dende aquí traslademos un chamado á paralización deste xenocidio. É unha cuestión de humanidade. Estamos a falar, como se di, de seres humanos como nós. De tal xeito que, polo anterior, propoñemos a este pleno os seguintes acordos. Primeiro, declarar o apoio firme e condicionado ao pobo do Grove e ao pobo palestino, recoñecendo o seu dereito a vivir en paz, dignidade e liberdade. Condenar enérxicamente as accións do Estado de Israel na Franxa de Gaza, cualificándoas como un xenocidio e unha vulneración sistemática dos dereitos humanos e do dereito internacional humanitario. Instar ao Goberno de España e a Unión Europea que adopten medidas diplomáticas, económicas e políticas contundentes, incluindo sancións e a suspensión de acordos de cooperación con Israel, ata que cesen as hostilidades e se garantan os dereitos da poboación palestina. Solicitar ao Ministerio de Asuntos Exteriores e Unión Europea e Cooperación que fagan chegar esta moción aos organismos internacionais competentes como a ONU, Consello de Dereitos Humanos ou o Tribunal Penal Internacional, co obxectivo de promover unha investigación e posterior depuración de responsabilidades polos crimes cometidos. Dende o Grupo Municipal Socialista decidimos traer esta moción e ben é coñecido por todos vostedes que non soemos traer mocións que vayan máis aló do interese local, pero consideramos e o falamos e reflexionamos que dada a situación e a información que estamos a recibir durante estes días, últimas semanas, meses, como seres humanos non podíamos quedar parados simplemente como mero observadores. E polo menos contemporáneamente compartimos lamentablemente este xenocidio, este ataque contra esta poboación e desde logo non queríamos quedar calados. Estamos a falar do Grove, somos moi conscientes, unha vila do noroeste de España, de Galicia, para nós o principio de todo, para moitos pois unha parte final de cara a Ría de Arousa, pero desde logo penso que é unha ocasión boa para trasladar esta petición. E sinceramente, tal como recollemos aquí, non é unha cuestión de posicionamento ideolóxico ou de cuestións de antisemitismo ou de outra índole que non vamos a entrar. É simplemente unha cuestión de mera humanidade, de simple humanidade. Non podemos, os seres humanos que habitamos o planeta en este 2025, vivir estes acontecementos sin facer absolutamente nada. E desde aquí pensamos que temos unha oportunidade como voceiros e concelleiros e concelleiras do Pleno, que é o máximo órgano político dun concello, pois trasladar esta cuestión que tamén adiantamos que posiblemente, plantexemos unha posible concentración en estes días diante da Casa do Concello, pois para amosar o noso rexeitamento que está facendo Israel contra o pobo de Gaza, a nosa solidaridade e apoio a uns seres humanos que son como nós. Abrimos un turno de intervención, señor Otero. Sí, dende Esquerda Unida, como non, vamos a apoiar a proposta. É raro o mandato no que o noso grupo non presente unha ou dúas mocións en defensa do pobo palestino. E, de feito, en outubro do 2023, pouco despois de comezar a ofensiva militar de Israel a Palestina, presentamos unha moción que foi aprobada cos votos favorables do Esquerda Unida, do PSOE e do BNG, e co voto en contra do Partido Popular. Indicar que naquela xa falábamos de que isto non se trataba dunha guerra contra un grupo terrorista, sino que o grupo terrorista era a xustificación para unha invasión, os plans que tiña Israel sobre o pobo palestino, que era intentar eliminalo do mapa, e prácticamente está o conseguindo a día de hoxe, porque, como se digo, xuchaban 55.000 persoas mortas. Isto non para, eles pretenden o exterminio,
estamos a falar, que para mí é o máis grave, de 17.000 nenos e nenas, de máis de 10.000 mulleres asasinadas e outros tantos que están coas lesións ocasionadas pola guerra, amputacións, outro tipo de lesións, que realmente é lamentable. Condenamos enérxicamente o ataque de Israel sobre Palestina, solicitamos que se recoñeza a Palestina como país libre e pedimos o alto ao fogo inmediato. E, lóxicamente, apoiamos estaremos presentes nesa manifestación, concentración que se faga en apoio ao povo palestino. Nada máis. Moitas gracias, señor Noia. Primeiro, gostaríame puntualizar. Non é desde o ano 2023. Desde o ano 1948 que chegaron aí os xudeus das mans dos ingleses e norteamericanos están facendo unha verdadeira masacre con eles. Imaginadevos que chega por aquí calquer persona fora do Grove que che di bótate da casa, ocupa as túas casas, ocupa o teu terreno e a ti mándate po último rincón do Grove, vale? Do Grove ou cercano ao mar. E logo no mar afójate. Eso é o que está pasando ali desde o ano 1948. Dito isto, non podemos estar máis de acordo con esta moción, señor alcalde. Tanto Esquerda Unida como a nós xa presentamos mocións semellantes ao longo do tempo. O único que se lle pode achacar a esta é que chega algo tarde. Falo do PSOE do Estado, se queren, ou da política que o Partido Socialista levou a cabo xa que é goberno. É que é goberno. É que se está pedindo por parte de todos os partidos humanos ou humanistas que tome medidas. Medidas reclamadas en xeral, decimos que a ideoloxía, en xeral os partidos de esquerda, do ámbito da esquerda, son os que abandeiran eso, pero tamén é certo que en algúns lugares, poucos, pero en algúns lugares, tamén algún partido de centro-dereita. A historia xa non é de esquerdas ou dereitas, como ben di, a historia chega ahora mismo a un plan de humanidade, de creer que neste mundo todos temos dereito a vivir en paz. Todos os partidos de esquerda, quero lembrar nesto, xa sei que igual se me di que tiras para o teu tal, pero en especial o traballo que desenvolve unha eurodiputada que se chama Ana Miranda, que fai visible en moitísimos casos en todas as redes sociais e constantemente este tema no Parlamento Europeo. Votamos a favor desta moción e facémola nosa a espera que o Partido Socialista deixen eses casos de xogar o monopolio en materia de dereitos humanos. Do PP, sinceramente, xa non se agarda nada nese sentido. Nós non agardamos nada. Non de vos, especialmente, ojalá hoxe sexa así, pero sí dos que vos mandan. É que é algo incomprensible. A mí sáleme, non o entendo. Entón, como non o entendo, digo. Si ben apoiaremos de todos os xeitos a moción, de todos os xeitos, gostaríanos incorporar un punto aos acordos, que é o punto do seguinte: colocar a bandeira representativa do pobo palestino no balcón do Concello, non necesariamente no mástil, que pode ser ilegal, non o sei, pero sí no balcón do Concello como mostra e lembranza permanente das vítimas do ataque sionista mentre estes ataques perduren. Dito este punto, mesmamente hoxe luns a esta hora, a Coordinadora Galega de Solidariedade con Palestina convoca nas cidades do país concentracións contra o xenocidio e os seus cómplices. En Vilagarcía hai unha hoxe ás 8. Cada 15 días celébrase unha en Vilagarcía. A veces somos moitos, a veces somos poucos. En todo caso, esta bandeira que leva bastantes concentracións dese tipo, eu cédoa para que se colgue aí fora. Vale, non se entende isto máis que unha aportación, por Dios. Dito isto, de humanidade é facer mención tamén da situación inhumana que o pobo saharaui leva soportando décadas, obrigado a vivir na parte máis inhóspita do deserto e baixo unha represión constante por parte da ditadura medieval do rei marroquí.
coa complicidade do Estado español e nomeadamente coa traición do goberno do Partido Socialista aos seus anhelos de liberdade e independencia. Ou terán que ser bombardeados eles tamén para mover as nosas conciencias. Busquemos un mundo mellor para todas e todos. Referéndum de independencia para o Sáhara xa, tal e como foi acordado pola ONU. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Señor Leiva. No, bueno, gracias por concederme unha palabra. No, por parte do Partido Popular, obviamente, nós estamos en contra de calquer guerra, estamos a favor da paz e abogamos porque acabe este conflicto, non só aquí, sino tamén nas outras partes do mundo, como a guerra de Rusia e Ucrania, e noutras tantas latitudes do globo terráqueo onde, por desgracia, se están producindo este tipo de guerras na que, efectivamente, os máis perjudicados son ser os nenos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Simplemente matizar, bueno, a proposta que fai o señor Noia de incorporar o punto na moción, no, porque, bueno, colocar a bandeira en edificio público, pero sí que lle recollo o guante no sentido de que se convocamos unha concentración, esa bandeira ese día este todo o día no edificio do Concello do Grove, que non sabemos, pero, bueno, igual este mesmo venres pola tarde podría ser unha boa data para facer a concentración. A partir de aí, somos conscientes de que conflictos bélicos hai en moitísimas partes do mundo, Ucrania, en moitísimos puntos de África e en outros lugares, pero o que estamos presenciando en Gaza e co povo palestino, sinceramente, está chegando a límites que calquer ser humano con certa sensibilidade non pode permitir. Quero aclarar tamén dúas cuestións. Unha, esta moción non é unha moción tipo do Partido Socialista, esta é unha moción do Grupo Municipal Socialista do Grove. Non recibimos de ningún estamento, ningún organismo interno, xa sabemos que hai esa serie de mocións tipo que se trasladan a todos os partidos de vez en cando para presentar as mocións. Esta moción é feita, redactada polo Grupo Municipal Socialista do Grove. E respecto ao presidente do goberno, bueno, eu, desde logo, se podrá pedir moitas cousas e se podrán solicitar moitas medidas, pero o posicionamento que o presidente do goberno de España está tendo respecto a esta cuestión, a min, polo menos, sí que me representa. Creo que dos poucos líderes mundiales que se planta e que lle está dicindo as cousas claras a Israel. A partir de aí, insuficiente? Sí. Que hai que facer máis? Por suposto. Pero, bueno, creo que en ese sentido estánse dando pasos. Dito isto, por lo tanto, procedemos a votar moción presentada polo Grupo Municipal Socialista en apoio ao pobo de Gaza. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, a continuación ás 9:10. Pasamos, polo tanto, a continuación a rogos e preguntas. Me acabo de sorprender ahora. Señor Otero, pido a todos os concelleiros e concelleiras da oposición que queran intervir en rogos e preguntas, pidan a palabra e ya irei dando por orden, e despois os compañeros e compañeras que queran contestar que tamén soliciten a palabra. Señor Otero. Perdón. Bueno, indicar que falo moi pronto porque son a 9:15, pero temos rogos e preguntas, co cual podes alongar a cousa. Nada, unha folla sola. Primeiramente, pediríamos que, creo que xa se pediu alguna vez aquí, pero insistimos na necesidade de recoller as pilas que hai nos contenedores que están nos MUPIs municipais, e así realmente ainda non se ten concretado como xestionalo, pois que se taponen eses contenedores, porque senón está sendo as pilas polo chan e ao final é unha imaxe nada boa para os veciños. Logo queríamos preguntar en que situación se atopa agora mesmo a obra de reforma da subida a Meloxo. E, falando de obras, pois tamén queremos saber en que situación se atopa a obra da adaptación do Club de Remomecos, se xa avanzou xa no tema de denuncias, se xa vai ir adiante, despois de 6 anos ou 7 xa que levamos con esa obra, pois en que situación se atopa. Logo quería preguntar pois o tema do cargador da Castelao, o cargador de vehículos eléctricos da Rúa Castelao que se está implantando, porque aquí neste pleno é o mesmo
como concelleiro que son da Mancomunidade, que tamén aprobei na Mancomunidade, aprobouse unha ubicación concreta que diante do edificio Canteira, 2 prazas de aparcamento, e así está na licitación que sacou a Mancomunidade, pero sorpresa cando vemos que no medio de 3 aparcamentos situaron o transformador deses vehículos e despois os 2 cargadores os desplazaron para diante que ali ao lado de Scorpio. Entón, quería saber onde figura, por que se procedeu a facer eso, por que se inutilizou unha praza nese lado diante do Canteira, e pois, se incumpleu o que se aprobou neste pleno, e máis no pleno da Mancomunidade. Teño solicitado a información na Mancomunidade, non me pasaron, falei no xoves no pleno que temos mancomunal, pero quería saber por parte do Concello cal é a situación dese cambio. E cando se vai a empezar a obra, que tamén estaba aprobada, pois aquí diante da cofradía. E logo, podemos insistir na limpeza e a adecuación da fonte de Estoño, xa lle dixera hai uns plenos e sigue eso en estado lamentable, non hai creo que non se ve nin como baixar a propia fonte. Insistimos en que se poñan ahora o reloxo do Concello, creo que son moitas veces que se está insistindo xa neso, creo que xa vai sendo hora, ainda que sea a man, poñelo por menos cambiarlle a hora, que non sean as 9, poñerlle outro horario diferente, para que parezca que funcionou en algún momento. Logo, se se vai a realizar, o tamén solicitado aquí nunha ocasión, o cambio de sentido na saída da Carballeira, digamos, por a rúa que transita por diante da peluquería Lorio Otero, falábase de facer ese cambio para que os que veñen da Carballeira que veñen que poidan sair para a Terra de Porto, se non teñen que dar todo un rodeo por diante do cemiterio e Rosalía. Entón, para que unha desas 2 rúas que cambiara de sentido, o máis lógico que fora esa. Como está a situación da garantía das obras? Fago fincapé no local social de Reboredo, porque xa antes de inaugurarse estaba agrietado, pero que agora a parte baixa do local cae cachos. Eso, ahora mesmo, parece que ese edificio máis antigo, pois parece dos máis antigos do Concello, cando é recente. Co cual, quería saber se realmente é a garantía cando vai a proceder a reparar todas esas deficiencias nese espacio. E o mesmo no primeiro tramo de Alexandre Bóveda, onde a rúa está agrietada en varias zonas, tamén cando se vai a proceder ao arranxo desa parte. Logo queríamos preguntar, nas laxes, a fonte que hai ali ao lado da parte de atrás do chiado, pois está desplazada, xa leva bastante tempo desplazada, non sei se foi consecuencia dun accidente ou non, pero cando se vai a proceder a poñer a fonte no seu lugar, porque tamén dá mala imaxe, mas non ten por que estar así. Cando se vai a traer aquí a ordenanza de ruidos para incluir o das 2 horas en música aprobada en pleno nas atraccións municipais, nas atraccións das feiras, tendo en conta que ven outra vez as festas do Carme, e que ao final queda prácticamente a decisión da Comisión de Festas pois aplicar esta normativa, cando tiña que ser, volvo a repetir, unha norma xa municipal e ordenada, non? Logo indícanos que durante a media maratón estiveron pechados os baños públicos, os baños que hai detrás da lonja, que quixeron facer uso do mesmo e que non atoparon, o sea, que estaban buscando servicios para poder facer as súas necesidades e non tiveron, non se fixo a apertura dese espacio, queremos saber o motivo. Pois creo que hubo bastantes corredores e a verdad que é unha pena que levaran esa imaxe. Dentro podemos incluílo dentro do plan, que seguramente lle faremos máis propostas, pero dentro do plan de asfaltados municipais, lembrarlle o camiño dos Pardiños, que temos denunciado en moitas ocasións a situación que sufre ese camiño na parte alta, que é estreito e está sin asfaltar, ocasiona que é perigoso para os veciños que ali teñen que circular con vehículo. Logo, no mercado municipal, queremos saber en que situación está a licitación dos postos que había vacantes. Despois, que trasladar que temos queixas, que hai abandono de varios postos, que hai cheiros, que hai postos licitados que non se están utilizando, e despois que a postos que sí que se están utilizando, que están sendo abertos frecuentemente, que fechan unha semana por coller unha semana de vacacións e que lle están chegando cartas de incumplimentos de normativas e demais, non?
co cual que se sinten bastante enfadados. Teño solicitado, xa lle dixera dende hai tempo, o listado de todas as licitacións que existen no mercado municipal, os puestos que hai e cada licitación que existe. Agardo que me poida trasladar. Vaise a proceder a realizar a bolsa de aparcamento das pipas que iba incluído normalmente do ano pasado e que non se realizou, que estaba buscando unha alternativa de camiños por a zona. Non sei se se vai aplicar este ano, tendo en conta que dentro de un mes comeza o verán, pois queríamos saber en que se vai facer ali. Cando se vai proceder ao pintado das rúas asfaltadas, sobre todo as da zona daqui do casco urbano, pois está provocando que é certo que é culpa tamén dos propios condutores, pero están aparcando diante dos pasos peóns, porque como non están marcados, pois aparcan libremente e incluso moitas veces non están ben aparcando e perdéndose moitas plazas de aparcamento, pero sobre todo os pasos de peóns que son a xente como non ve no chan pintado, parece que non existe non ve as señales verticais, co cual pedimos que se proceda a pintar canto antes. Outro día na reunión do remanente despois da reunión trasladeille ao alcalde a situación que nos trasladaban do Parque do Sineiro, que estaba con invasión de pulgas. Comentoume que iba a trasladar a empresa fumigadora. Queremos saber se xa se lle trasladou, se fixo o seu traballo ou se vai a facelo, pois queremos saber como está eso. Despois, vendo que a traballadora que era do CIN, pois agora mesmo trasladouse ao SPA, gañou a praza no SPA. Queremos saber en que situación se atopa o CIN a día de hoxe, se sacou praza, se está coberta, se vai a cubrir, como funciona, porque tamén hai queixas de que alguén se acercou ali con unha situación un pouco grave e que se veu bastante descontento coa vivencia que sufriu no espacio. Non sei se exactamente o que, pero que non lle gustou o trato que recibeu nese espacio. Co cual queríamos saber como está funcionando. Quedan dúas. Salazón vai abrir en breve, vai estar aberto no verán, canto tempo, de que maneira vai estar aberto, se é que se vai abrir. Queríamos coñecer eso. E logo pedirlle que en base ao que cando foi do Pexón en que nos solicitáramos daquela que era a Mesa de Patrimonio e Cultura para poder traballar primeiramente xa no catálogo patrimonial do noso concello, pois lógicamente ao mellor non hai unha forma clara de como constituir esa mesa, pero si se pode ao mellor convocar os voceiros de todos os grupos para mirar a estrutura na que podríamos levar esa mesa e poder levar adiante pois a modificación, a adaptación e corrección dos erros do catálogo de patrimonio como primeiro paso, coa idea despois de traballar en ben do patrimonio municipal. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora Galiñanes. Boas tardes. Queríamos saber o teito da Casa da Cultura, cando se vai a cometer esa obra, si estás aplicando a norma dos patinetes eléctricos e tamén o pintado sobre o casco urbano, o paso de peóns, etcétera, que iso, a verdade é que é un peligro para todos. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Noia. Sí, eu quería preguntar sobre a subida a Meloxo. Despois de cada 2-3 meses hai unha avería ali. Cando hai unha avería, é unha desgracia, hai unha avería, pero eu dixo que deberíamos, ou deberíase ter avisar aos veciños, ao vecindario, neses casos. Ser áxiles e facelo porque, senón, aparte de que xa teñen moitísima razón en este tema, parece que estuveran abandonados da man do señor, ese outro. Desculpas. O tema este da SGAE. Vostede considera que actuou ben respecto ao tema da SGAE recurrindo incluso as habiendas que tiñan moi difícil gañar e que o gasto do pago iba a ser maior, é dicir, porque hai que sumar costas e intereses. Cree que actuou ben ou arrepíntese un pouco da decisión tomada? San Vicente.
Non creen que é necesario aumentar a recollida de lixo para as zonas máis turísticas? Falo de turísticas en xeral todas. No Grove deberíamos aumentar todas. En xeral, facer un estudio dese tema e ir a por eso, non? Pero, bueno, especialmente porque este fin de semana as gaivotas fixeron majas ali en Pedras Negras, Eu creo que xa estamos en xuño, o tema das praias vou empezar a cometer este tipo de actuacións e non dormirse nos laureles como pasou o ano pasado, e o anterior, e o anterior. Tamén sobre o tema de San Vicente. A ordenanza de antenas que se aprobou aquí en pleno, sabemos xa por onde anda esa ordenanza? Vostede encargouna, constame. Non sei se xa está feita, se está feita, por que non se traslada ao pleno ou a unha comisión para mirar, a ver este detalle, se nos gusta máis ou menos, e aprobala. Primeiro hai que expoñela para poder aprobala, para despois volver a expoñela a público. Creo que iso é así como se fai coas ordenanzas, non? Ben, sobre o tema este do transformador que dixo o voceiro de Esquerda Unida, eu comentara isto no anterior pleno, creo que foi no anterior ou no anterior, unha de dúas. Pero recordo que se dixera que quedaba moi mal, que era feísimo aquilo ali. Dixeron que habían de miralo, non sei se... Bueno, supoño que ao mellor fai falta ese transformador e fai falta poñelo en ese sitio. Si, eu dixera, era o transformador que eu dixía, eu dixeno nunha caixa que había enfrente de onde estaba a oficina de gas, ali na 14. Sí, pero fala dos cargadores de vehículos E hai eléctricos. unha caixa, vale, que se puxo a anterior, ou indo para lá despois, na mesma man, que podía estar posta en un sitio onde non estorbara a nadie, no sentido que en riba dese mismo tramo, intermediando os lugares de aparcamento, xa hai unha caixa, podía estar posta ali, supoño, ou non, ou no seguinte paso, pero que en todo caso ali no medio é un espectáculo de feísmo. Feísmo que ademais nos quita, creo que un par de sitios de aparcamento ben, non un, dous. Pois un. Coa chea de aparcamentos que hai ali, pois, en fin. E pois outra, xa dixera, xusto cando empecín eu con esta historia, recuperar o logotipo do letreiro de Confín. Os puntos, se se ve, o Concello do Grove, o logotipo, ten un punto na O, un punto na G, un punto na R, un punto na O, un punto na V e un punto na E. Ese letreiro solamente lle queda un punto solo. Os outros rompeu e para que non se vira roto, quitaron todos. Está ben, pero non está ben. O sea, o ideal é arranxalo. Además, creo que estaba en garantía, comentárame vostede, ou algo así. Nada máis, grazas. Moi ben, señora Lamas. Boas noites, gracias. Eu teño preguntas, máis que nada, porque algunhas cousas xa dixeron os compañeros de Izquierda Unida do Bloque, como o pintado de rúas, pasos de peóns, está causando bastantes trastornos, e que nin siquiera onde hai señales verticais os coches fan caso e lle paran a un peón, o sea, tes que esperar a que non haxa coches para cruzar a calle, senón non cruzas. Entonces quería saber máis ou menos canto tempo van a tardar, porque se xa levo desde que empecé esta legislatura pedindo que se pinte a calle do Monte da Vila, que se organice o tráfico e se poñan ben as señales e os aparcamientos, agora que son casi todas as calles do Grove as que están nesta situación, igual é que vamos a ter que esperar a seguinte legislatura. Despois quero solicitar ou preguntar se na rúa Castelao número 154, aquel callejón que se mete para arriba, que vai a dar a dúas comunidades de veciños e ten unha piscina arriba de todo, se non se pode por iluminación pública porque os veciños reclaman, non hai ningún punto de luz naquela calle, naquel callejón. Os accesos ás playas. Xa falaron aquí de moitísimas cousas e queremos saber
si nos pode decir si se van a condicionar os accesos ás playas, porque algunhas dan pena de como están realmente. Co mismo vou a Moreiras. Punta Moreiras non sei canto tempo fai que non van por ali, pero desde logo é casi impracticable facer o paseo daquelas estatuas de pedra e todo aquilo que hai por ali. Hai silvas, a xente que ven de fora e vai facer o recorrido pois sale rauñado de tanta silva que hai. A verdade é que é unha pena que non acondicionemos os sitios que temos, que os turistas sí ou sí se van a acercar a ver. Entonces rogaríamos que se limpe aquela zona. Nada máis, gracias. Moi ben, gracias, señor Leira. Gracias. Bueno, hoxe teño bastantes preguntas. Vou a empezar polo Pexón, porque nos dixo que estaba xa en Costas do Estado. Quería saber, pois, si sigue ali, e sobre todo, si efectivamente se enviou a Costas do Estado, porque despois ainda quedaría enviálo a Xunta de Galicia. Despois quería tamén preguntar polo cumplimiento da moción que presentou este grupo respecto a, non digo favorecer, senón ter máis en conta as empresas de construción do Grove a hora de emprender as obras públicas. E, bueno, na moción poñemos unha serie de puntos para, digamos, activar ese compromiso sempre dentro das normas legais e da lei de contratos do Estado, que no que se poida dar entrada máis ocasións ás empresas do Grove. Despois, a outra pregunta é se, por fin, teñen pensado elaborar un plan especial do BIC do Adro Vello, porque era tamén algo pendiente que está aí e que relancearía pois esa joia que temos aí arqueolóxica. Queríamos saber tamén cal é a situación actual da Torre de Escuredo e se ten pensado realizar algunha actuación administrativa ou negociar a súa adquisición, porque lle recordo que en plena campaña electoral casi o vendeu como se fora noso. E daquela xa pasou bastante tempo e non sabemos nada máis de como vai ese proceso, que efectivamente creo que todos estamos de acordo e que sería unha cousa moi importante incorporar ese patrimonio para os veciños do Grove. Outra pregunta máis é cal é a situación posesoria actual da Casa do Mestre, da Casa da Cultura de Ángel Vázquez Hereder, e se ten proxectado ampliar os servicios sanitarios e existenciais nesa vivenda a favor dos veciños do Grove. Outra cuenta pendiente que está aí desde fai bastante tempo. Outra máis é, non lle vou a preguntar ou non lle vamos a exigir que ustedes avisen aos veciños antes de que rebente unha tubería na subida de Meloxo, porque é un feito imprevisible e un feito incerto. Non vamos a exigir eso. Pero sí, nos gustaría saber como está o proceso os acordos cos veciños das cesións correspondientes, porque parece que para emprender ese proxecto bastante ambicioso que vai a financiar a Diputación, según parece, pois estamos dependendo das súas actuacións, verdad? Entón, queríamos saber se ese proceso avanza ou non. Despois, quería falarlle como está, ou se vai aprobar definitivamente a ordenanza de terrazas aquí no Grove, en vista xa de cara ao verán. Creo que vai ser moi precipitado, pero, bueno, é algo que tamén está aí pendente. Hai certo caos, como vostede sabe, co uso das mesas, e dou lugar xa a varios conflictos entre veciños. Respecto a SGAE, eu non vou a entrar, porque tamén entrou o compañeiro da oposición, o voceiro do BNG, e se foi unha decisión acertada ou non pleitear coa SGAE, porque hai un profesional, un compañeiro polo medio, como en todos os pleitos, e seguramente habría algunhas razóns de peso ou non. Eu o que lle vou a preguntar é, porque leída a sentenza do Tribunal Supremo, aí fálase respecto a unhas fechas, pero que pasa cos anos seguintes,
porque creo que eso tamén está pendiente, e según dixo vostede na prensa, vais a reunir coa SGAE, e nos gustaría saber cal é a débeda pendiente a día de hoxe dos anos posteriores aos que foron obxeto de litixio. Queríamos saber como están esas negociacións e se vai chegar a un tipo de acordo para non volver a cometer o mismo erro que a mellor no seu momento non sou, pero a partir da hora dunha sentencia do Tribunal Supremo sí, xa sería, digamos, de necios, digo con todos os respetos, insistir ou pecar no mismo. E a última pregunta, creo que non se me olvida ninguna máis, é sobre a famosa Casa de Beni. Xa sei que lle molesta a pregunta, pero usted dixo públicamente que iba a archivar ese expediente de expropiación, dixo públicamente, e aparte motivou as razóns polas que legalmente incluso non podría ir adiante ese expediente de expropiación, que, por certo, unha puntualización, a lei de expropiación forzosa non é da Xunta de Galicia, como vostede dixo, sino que é unha lei franquista que vostede está aplicando, porque é unha lei do 54, ou do 56, por aí andará. Sabe perfectamente o secretario de que ano é. Entón, quería saber se efectivamente vostede vai a archivar, pero a través dun acto administrativo, e de forma formal, valga a redundancia, e non imbochou de palabra. Creo que non teño máis preguntas. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pido aos compañeros e compañeras que queran contestar que pidan a palabra e voulle dando turno. Señor Outeda. Boas noites a todos e a todas. Queríalle facer aquí unha da resposta ás preguntas que fixo o señor Otero de Esquerda Unida. En primer lugar, sobre a fonta das Laxes, se hubo un percance aí cun vehículo, entonces xa se lle pasou os presupuestos que pideu a asesoría e, polo tanto, estamos pendientes da súa aprobación mentras non veña esa aprobación. A licitación, os puestos que están vacantes. E sobre a outra pregunta sobre a licitación dos postos, quero dicir que había solicitado usted unha documentación sobre os postos que están no mercado. Non hai ningún tipo de problema, ten o masé todo ali documentado. Mañá mesmo lle digo que lle pase un borrador das propuestas, todas esas que usted pide. E sobre o tema de algúns puestos que hai que non están actualizados, quero dicir, que non están abertos, en este caso, por eso estamos facendo a nova licitación, porque hai puestos que se deron de baixa, uns por xubilación, outros por problemas familiares, por non poder atendelos e ter que atender as súas familias, e, polo tanto, outros que están pendientes de apertura, que si xa habían solicitado as súas autorizacións para facer as reformas dentro dos puestos, me refiero ás casetas, non ás bancadas, as que están pedindo esa formación, que están algún xa empezando coas obras. Ante todo, se hai algún detalle que você queira saber, non hai ningún problema en pasarlle a documentación que necesite. Sobre o tema do parque do Xeneiro, sobre o tema das pulgas, no momento que supemos, lle dou traslado ao técnico de medio ambiente para que se fixera en contacto coa empresa para que fixera a fulmigación aí. E non sei se tiño algo máis pendiente do que usted me había preguntado, pero, bueno, todo o que sea sobre o mercado, non hai ningún tipo de problema en pasar en toda a documentación que usted necesite. Vale? Gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Galiñanes. Agora. No. Ahora sí. Boa tarde a todos e a todas. En relación ao Museo da Salazón e tamén o teito da Casa Cultura, que isto vai de obras en cultura hoxe, o Museo da Salazón ten previsto a súa apertura, eu espero que a finais deste mes, unha vez que estén rematadas as obras. Está pendiente o proceso de contratación de unha persoa durante 6 meses, a través do Mais Provincia. Está xa a data para facer as probas para o 11 deste mes. Están xa convocados a xente que se chamou da lista do INEM, que como funciona o Mais Provincia, e o día 11 faránse esas probas, tanto para
a persoa que atenderá o Museo de Salazón, como en cultura me refiro a unha persoa para animación sociocultural que se vai a contratar tamén por 6 meses. E, paralelamente, pois, unha vez que teñamos as obras rematadas, iniciaremos tamén o proceso para contratar de maneira indefinida a persoa que ocupara o posto de conservador de museo, que, bueno, tampouco lle podemos chamar así, porque é un C2 ou un C1, creo recordar, e conservador de museo teria que ser unha 2, e entonces, pois, sería a persoa que sería encargada do museo e non conservador en sí. En canto ao teito da Casa da Cultura, é verdad que debería estar xa feito no seu día. A empresa pois pedíanos que houbera un tempo, pois polo menos de 15 días que non chovera, porque o que van a facer é retirar toda a tella, limpar, impermeabilizar as zonas que o necesiten e poñer un tellado de chapa sándwich. E entonces, si cando está levantado chove, pois xa co ajo que hai dentro pode ser bastante problemático, pero estes días volverei a poñerme en contacto con eles, porque agora sí que está facendo un tempo para poder facer esta obra. É certo que unha vez que empecen é bastante rápido, pero, bueno, que se poñan o antes posible. En canto á Mesa de Patrimonio, nada que decir, que mea culpa de non tela convocada antes. Nada, iniciaremos os trámites estos días, a ver en que fecha pode ser máis cómodo para todos os voceiros e ver como empezar a traballar en este sentido. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Uteda. Moi boa noite, moitas gracias. Con respecto a que me preguntaba o portavoz de Esquerda Unida sobre a psicóloga do CIN, este proceso está en marcha. É verdad que se demorou un pouco porque primeiro intentamos cubrilo a través da Bolsa de Empleo, pero renunciaron. Entonces tuvemos que elaborar unhas bases para cubrirla interinamente hasta que salga pois o puesto este ano, entonces poida ser xa de fija. O que sí me chama a atención é que se queixaron porque é Liliana a mesma que as atendía no outro lado quen as atende agora, porque os casos máis graves, por decirlo de alguna forma, pois era Liliana que se iba a encargar deles. Entonces, sí que me chama a atención porque é a mesma que o facía antes e non tuve tampouco ningunha queixa por ningún lado. Entonces, preguntarei a ver que pasou e a ver que foi o que sucedeu, vale? Gracias. Moi ben, moi ben. Señora Domínguez. Hola, boas noites. Boas noites de novo. Con respecto á obra de Subida a Meloxo, que os tres grupos políticos da oposición están preguntándonos por ela, decirles que xa hai un tempo, bastante tempo, desde a última vez que me preguntaron por ela, que está toda a documentación en Diputación. Diputación ten o proxecto, nós non temos, o proxecto non lo trasladaron, e estamos á espera de que les conformen os tempos e os plazos. Nos cumplimos con o noso traballo, creo recordar que había 4 propietarios que non cederon o terreno e non sei se Diputación vai a expropialos ou vai a facer algunha modificación puntual ou volver a negociar con eles. Con respecto ao pintado do casco urbano, decirles que se procedeu ao asfaltado, está prácticamente rematado. Seguramente esta semana, mañán, estaremos en contacto coa empresa e antes de pintar hai que levantar as tapas, porque non é así tan fácil. Hai que levantar as tapas do alcantarillado e das aguas pluviais e a ver se ao mesmo tempo de noite poden facer o mesmo. Arduo porque, claro, vamos a ter que cortar Luís Casais un día, 2 ou 3 o tempo que lle faga falta, porque hai moitísimas tapas, e en Pablo Iglesias igual, e despois estamos esperando a que a Deputación nos confirme unha partida que pedimos para añadir ao que xa tiñamos para o pintado de rúas, e vamos a aproveitar para
para facelo todo xunto, pero sí se está pintando. A maioría das rúas asfaltadas están xa pintadas, salvo as principais, porque hai que organizalas moi ben por culpa do tráfico. Hai que, por poñer un exemplo, para pintar Miramar, hai que avisar e sacar todos os coches para que veñan de noite a pintalos e, bueno, son moitos coches. Entonces non é así tan fácil. Estamos indo por partes e agora no que é o casco urbano organizar para que afecte o menos posible. O reloxo do Concello, bueno, pois o reloxo do Concello a verdade é que é un misterio, porque resulta que mandaronos unhas pezas en 2 ocasións e non son compatibles, porque a empresa que puxo ese reloxo e fabrica as pezas xa non fai ese modelo e non ten repostos, e entonces, bueno, o electricista está en contacto con viñeron varios reloxeiros tamén e nos deron algúns datos de onde poderíamos encontrar a peza, se non hai que meterlle unha maquinaria nova. As gretas de Alexandre Bóveda e de todos os formigonados estuven revisando, son algo normal que hai que vigilar, pero son normales, son xuntas de dilatación que non quedan perfectas, pero igual que en calquer tipo de pavimento. Son grietas producidas por eso. É certo que este fin de semana houve unha incidencia importante en San Vicente. Hai que xa aumentar, xa tiñamos previsto o aumento da contenerización e da recollida do lixo, pero, bueno, tamén a veces somos un pouco incívicos, porque hai 4 contenedores desbordados e despois hai 24 que non teñen nada, non? Eso é como que agora determinadas zonas do Grove sean auténticos puntos limpos, pois Atoxa, Raeiros, curiosamente, non? E que continuamente esas zonas teñan atrancos, colchóns, neveras, televisións, etc. Algúns xa foron denunciados, porque sí que había datos, pero, bueno, pois un chamamento ao civismo de todos, porque moitos vemos e dicimos, pero non denunciamos, ni nos enfrentamos a ninguén, e que o Grove este limpo e en condicións un problema de todos, dos que fan mal e dos que o tratamos de facer ben. Ese transformador o caixo de electricidade vaise a retirar e poñerse noutra zona que non ocupe esa plaza. Accesos ás playas, estamos xa por unha parte co Gastromeca que xa foi adxudicada a obra a Bata a semana pasada, e outra parte tamén estamos pendiente de 2 subvencións, unha da Xunta e outra do máis provincia da Diputación, para poder acometer a obra. E penso que non teño nada máis pendiente. Moitísimas gracias a todos. Boas noites. Ben, pois intentarei de forma breve, rápida, responder aos rogos, preguntas trasladados. En primeiro lugar, recoller as pilas dos contenedores estes especiales. É certo que non temos a día de hoxe unha empresa que o xestione. Bueno, alguna medida temos que tomamos nota, porque é certo que desbordan e están en moi mala imaxe. Bueno, a situación da reforma subida a Meloxo xa a miña compañera explicou. Agora mesmo estamos pendientes de asinar o convenio, pero para elo os técnicos da Diputación teñen que pechar a proposta de proxecto, e en eso estamos. Ahora mesmo está nas mans da Diputación. Respecto á obra de Club de Remomecos, é verdad que ahora mesmo vamos xa a encoar expediente para trasladalo ao Consello Consultivo, porque aí temos ese contrato que hai que rescindir. Bueno, dadas as situacións que tuvemos en estes anos pasados,
coas diferentes partes da Secretaría pois non fomos capaces, pero ahora sí que o vamos a levar adiante. Tomamos nota para a limpeza da fonte de Estonllo. O cambio de sentido, é verdade, o Conchases Carballeira o tiña falado co xefe de policía e co compañeiro de seguridade. Hai unha proposta do xefe de policía que temos que acometer e a ver se somos capaces xa de levála adiante, porque é necesario facer ese cambio por a parte de atrás do Freud, sobre todo para os camións pesados que van por Conchases e despois para darlle unha salida a todos os veciños e veciñas da Carballeira. Garantías obras local de Reboredo, revisaremos en que situación é eso, porque si hai que recoñecer que están caindo os cascotes ou parte dos trociños da fachada e iso témolo que sacar adiante. Respecto á ordenanza de ruídos, é certo que non temos esa modificación trasladada e polo tanto ainda non veu a pleno, a ver se somos quen de sacala adiante para sacar adiante tamén, bueno, ese acordo plenario desa moción. Media maratón e o tema dos baños, vale, tomamos nota porque si é certo que temos a intención de abrir os baños de detrás da lonxa para uso cotidiano e darlle servicio, porque son os baños que a verdade é que son moi frecuentados. Tomamos nota de Pardiños para o próximo plan de asfaltados, que hoxe mesmo se aproba co plan de remanente. Respecto ás pipas, bueno, temos agora unha solución que pensamos que pode ser factible porque hai un privado que nos trasladou a intención de acondicionar dúas fincas que están mesmo na metade que separa as pipas de área de Reboredo, daría servicio ás dúas playas, polo que nos trasladaba ese propietario, según os seus cálculos, poderíamos ter un aparcadoiro de 150 vehículos, lóxicamente sería de xestión privada, pero que nos daría unha solución ao respecto. El comprometíase de aquí a finales deste mes de xuño tela condicionada e ter solicitada a preceptiva autorización e iso nos permitiría nos, alo menos, prohibir o aparcadoiro nunha das caras, unha das partes das pipas e de área de Reboredo, de tal xeito que poderamos facer unha entrada e salida, un doble sentido tanto en área de Reboredo como nas pipas, xa que ese aparcadoiro sí que nos permitiría levar moitos dos coches que ahora mesmo aparcan e xeran o problema pois para ese espazo. Confiamos que realmente sexa quen de poñelo en marcha en este mes de xuño. É certo que tamén a ordenanza de patinetes, como conocemos, hai que aplicala, está, eu entendo, xa publicada e hai que aplicala. Respecto a SGAE, sinceramente, eu sei por que hai esta polémica, porque está moi intencionada, non? É unha polémica que xurde nas redes sociales, intencionada. Claro, despois resulta que eu son o que estou enfrentado a todos, pero bueno, é algo habitual, algo normal, é que eu non sei a quen lle sorprende que un concello ou un suxeito, en este caso, non está de acordo con unha liquidación, non cheguemos a acordo con que nos liquida e vayamos aos tribunais. É que me parece máis normal do mundo. Se a vostede Facenda lle fai unha liquidación de unha declaración coa cal vostede non está de acordo, non chega a acordo con Facenda, pois irá ao administrativo, se lle dan a razón, e se non lle dá a razón, pois non lle dá a razón. É que aquí parece que a SGAE nos cobraba cero e de repente temos que pagar 50.000, números redondos. Non, a SGAE nos liquidaba 52.000 euros ano 2015 e seguintes, e nós non estamos de acordo. Por que razón temos que pagar propiedade intelectual a SGAE dun grupo que precisamente pagamos un caché altísimo para que veña a cantar as súas cancións e ademais de pagarlle o grupo autor das cancións ou o cantante autor das cancións, cobran un caché altísimo, por ese grupo tamén lle temos que pagar a SGAE. Como comprenderán, non podemos compartir eso. Que veña unha orquesta, que venda unha banda que copian e que no seu repertorio teñen música que copian de outros actores, pagámola, sin problema, non é a primeira vez. Ahora, facemos un esforzo económico para contratar un artista que ten unha posta de escena, ten un repertorio de cancións propias e aínda por riba lle temos que pagar a SGAE por ese concerto. Resposta de SGAE, negocia co cantante e que che rebaixa a nosa cuota do seu caché. Vamos a ver. Isto non debería de ir así. E claro que tiñamos opcións, volvería a repetir isto 1000 veces. Non será per mar contencioso que estamos metidos. Por certo, este da SGAE perdemos. Agora vamos a ver que decisións tomamos. Pero hai moitos outros que ganamos. Moitos outros. É máis, creo que ganamos moitos máis dos que perdemos.
E claro que hai que ir, cando un pensa que ten razón, ten que defender os seus dereitos, porque ademais estamos falando do interés colectivo do Concello do Grove. Tanto é así que en primeira instancia perdemos, na audiencia nos deron a razón parcialmente, estimaron o noso recurso parcialmente, e en base á propia motivación que nos daba a audiencia, decidimos ir ao Supremo porque pensamos que no Supremo esa línea aberta pola audiencia pois nos podían acabar dando a razón. Pois non nos la deron. Bueno, vale, pois xa está. Que pasa? Vamos a ter que pagar algo que tíamos que haber pagado fai uns anos. Que fixemos? Aplazar o pago. Que hai que pagar nos intereses? Bueno, a rebaixa que nos fixera e que nos estimou a audiencia, eu penso que vamos a acabar pagando prácticamente o mesmo que nos liquidaban. Bueno, pois xa está. Hai unhas costas, vas ao Supremo, tens que pagar unhas costas. Bueno, vale, non é un drama. É defender os intereses públicos e o volveremos a facer de tal xeito que ahora SGAE nos pide reunión precisamente para falar deste resultado xurídico e, bueno, se nos confirman o próximo lunes teremos reunión con eles e xa veremos. Aquí se falaba, creo que hasta o 2018, do 2019 ao 23 había unha reclamación moitísimo menor, por certo, económicamente, porque a raíz desa demanda sí que nos empezaron a propoñer rebaixas importantes na liquidación. E esa aceptamos, son 7.000 euros que creo que hai que pagar en ese sentido, de tal xeito que non é unha cantidad importante, pero aquí non é, é que estes perderon o norte, a SGAE non liquidaba nada, os denuncian e ahora temos que pagar. Non, a SGAE nos liquidou daquela 52.000 euros e non estábamos de acordo na maioría delo, por eso estamos pagando a un artista e temos que pagar a SGAE por ese artista. Pois non, vamos a defender. Por certo, non é o primeiro contencioso que concellos ou propiedade privada vai contra a SGAE. Ademais, a SGAE xa ten perdido tamén e se ten demostrado que funciona como funciona, non? De tal xeito que arrepentido nunca, vamos, o faría outra vez. Ahora, aquí se quere dar, e non falo de vostedes, pero se quere dar, sobre todo nas redes, sacando medios de comunicación, como dicindo, mire, pa aquí, o alcalde este toleou, non sei que... Eso que fai calquer veciño, calquer empresa, calquer xuxeto para defender os intereses de unha liquidación coa cal non estás de acordo. Ou a ti te liquidan 50.000 euros Facenda e non estás de acordo e quedas tan tranquilo. Pero non, pois vou ao xulgado e vou pelear a ver se me dan a razón. E foi o que fixemos, por lo tanto, vamos, tranquilo, non, tranquilísimo. E volvería a facelo. Totalmente, vamos. Convencidísimo. Totalmente. Home, estou falando naquel momento. En aquel momento, coa información que temos, a sentencia do Supremo, bueno, igual isto ainda non acabou. Entonces, tranquilidade total e absoluta e convencido da defensa dos intereses de todos. Sinceramente, o que non acabo de entender, e algo que me sorprende moitísimo, é que se queda dramatizar e poñer aquí como isto, mira pa aquí, un pouco máis de seriedade. E non falo de vostedes, pero bueno, ao final o tempo poñerá e sacará razóns. Ordenanza de antenas, é certo que temos un borrador, estano estudiando desde a asesoría xurídica, tamén lle pasaremos ao secretario, foi trasladada pola arquitecta que foi recollendo ordenanzas de outros concellos respecto ás antenas, e en canto xa teñamos un poquinho perfilada xurídicamente, pois convocaremos unha xuntanza para falar dese borrador e intentar traelo. Razón co cartel con fin do Grove, estamos falando reiteradamente coa empresa, ten que vir e a ver se o arranxamos. Tomamos nota do paseo de Moreiras, respecto ao Pexón, temos xa un informe favorable de costas da Xunta, hubo unha reunión técnica co costas do Estado, estáse contestando ahora mesmo a costas do Estado para que desde a xefatura de Pontevedra envíe o documento a Madrid e poder ter o informe definitivo de costas. En Pontevedra nos pediron arranxar unha serie de puntos e os técnicos están con elo. Eu penso que mesmamente a semana que ven poderemos ter ese documento e sacalo adiante. Bueno, falamos con empresas do Grove para a obra pública e é certo que moitas delas, debido á carga de traballo que teñen, pois están rexeitando algunha das propostas que lle fixemos. Bueno, seguiremos sempre contando con empresas do Grove. Non temos nin contratado a día de hoxe, é certo, o plan especial de Adrovello. Respecto a Torres Curedo, aquí se aprobou unha modificación de normas subsidiarias, pero o urbanismo nos dixo que o tiñamos que incorporar no Pexón. Estamos tramitando o Pexón, entendemos que se tramite dentro do Pexón
e no momento que se aprobe o PEXón, pois se fará a preceptiva actuación de Escuredo. Nós sempre estamos dispostos a negociar, pero teño explicado máis dunha vez. O posicionamento do Concello e o posicionamento dos propietarios está, vamos, a anos luz de distancia, entonces, polo menos os nosos intentos a negociación foi imposible. A Casa do Mestre ao lado da Casa da Cultura de Vázquez de Herder ten razón e deberíamos de recuperar. Sei que se fixo unha notificación, pero quedou paralizada e non insistimos, hai que resolvela. Respecto á ordenanza de terrazas, tamén é certo que había unhas alegacións que ahora mismo estamos preparando a súa resposta para traer a pleno, de tal xeito que, bueno, temos algunha proposta alternativa do que se pedían esas alegacións para cumplir a accesibilidade e algunha outra cuestión habría que trasladala. Bueno, o tema da SGAE xa contestei co de antes, e a Casa de Beni, bueno, o propio expediente de expropiación, chegado ao punto do xusto precio, pois aí morrerá. A día de hoxe non temos archivado de oficio, certo é, pero os expedientes de expropiación, vostede sabe perfectamente, teñen uns procedimentos e uns pasos, e chega ao punto onde habría que depositar a cantidad económica do xusto precio para o xurado de expropiación, e como non temos esa cantidade económica, pois entendemos que morrerá a sí mesmo. É verdad que temos agora o propietario, e eu aí sí que teño curiosidade, non? Benito nos presenta un contencioso precisamente contra este expediente de expropiación. Si realmente vendeu a casa, non está legitimado para presentar este contencioso. Por lo tanto, podemos entender que a casa ainda non se vendeu. Igual temos algunha opción de recuperar a negociación con Benito, porque o que sí que nos presentou Benito foi un contencioso contra o expediente de expropiación, e o que ten que presentar ese expediente é o propio propietario. Parece que consta e sigue sendo Benito Maneiro. A partir de aí, creo que se contestaron todos os rogos e preguntas, non temos máis que tratar, pois sí, tiña razón o de... accesos ás playas, bueno, contestou a miña compañera, sí que estamos xa arranxando de cara a isto, e o paseo de Punta Moreiras tomamos notas porque hai que limpalo, sí, e non sei que outra... Castelao 154, vale. Sí, iluminación, miraremos eso e a ver se somos quen de poñer un punto de luz en ese punto, de verdad. Castelao 154, ahora sí. Bueno, pois tiña razón, non foi unha hora, pero foron 50 minutos de rogos e preguntas. Non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.